Bo día a todos e todas, benvidos e benvidas a este pleno extraordinario. Conforme me indica o señor secretario, antes de nada hai que votar a urxencia. Explico as razóns pola que se convoca o pleno. Pois a razón non é outra que a raíz da concesión da axuda / préstamo do IDAE, do Instituto de Aforro e Eficiencia Enerxética, este pleno aprobou no seu momento unha cuantía determinada. Se non lembro mal, eran 378.975,92 euros. Ahora hai que firmar diante de notario esta subvención / préstamo, pero por un importe inferior. A sacar a licitación, o importe, en lugar de ser 378.975,92, pois pasa a ser de 360.176,80. E o notario exixe, pide que sexa corroborado e ratificado polo Pleno este importe. Non hai outra razón. É así. Votos a favor? Da urxencia, claro, da urxencia. Da urxencia. Sí. Bueno, pois agora pasamos ao que é o punto da orde do día, que é o mesmo que o que acabo de expor, é autorizar a alcaldía a que o préstamo de subvención que se asinará hoxe na notaría de Ourense, que en lugar de 378.975,92 céntimos sexa de 360.176,80. Non máis, algunha pregunta? Don Serafín. Outra intervención. Non, que quere, sí. Sí, por favor. Vale. Don Ramón, sí que ningún. Don Serafín. Vale, bos días a todos e a todos. Bueno, nos imos a repetir un pouco o posicionamento político que tuvemos no pleno ordinario de aprobación do 18 de outubro do 23, donde podemos considerar que efectivamente pode ser un proxecto interesante, é dicir, a mellora do alumeado municipal. En aquel momento cuestionamos tamén a presentación que foi prácticamente a fin de festa, porque era de 12 de setembro a 24 de outubro e o pleno celebrouse o 19, por lo tanto o presentamos moi a fin de prazo, non? E dicir, e despois, bueno, outra cuestión que tamén matizamos en aquel momento e que vou a reiterar é a enorme cantidade de documentación escrita en castelán. Eu xa digo, non é que me coste lela, é que realmente non entendo. Eu podo entender que non entendo como se pode presentar e non entendo como se pode presentar unha documentación a un pleno no Concello de Rodás nunha lingua que non sexa o noso propio idioma. Inda que despois teñamos que mandalo a Vidae ou a china mandarina e xa que mandalo en inglés, en castelán, como sexa, pero aquí presente na noso idioma que como deberá ser. Entón, bueno, este é un pouco a idea. Despois, vista a tramitación do expediente e vista a modificación que se pretende en función da subvención que dá este organismo, pois votaremos o que así consideremos no apartado pertinente. Grazas. Moi ben, moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Son Buenos 3 días. minutos neste caso. 3 minutos. Buenos días a todos y a todas. Desde el Grupo Popular del Concello de Barbadás vamos a votar favorablemente a esta propuesta, por coherencia ya lo que hicimos en el 2023, en octubre del 2023, cuando se llevó a pleno el préstamo por 378.000. Entendemos que... Vamos a ver, por coherencia hay que votar a favor y reiteramos nuestro apoyo a apostar por la eficiencia energética, no solo una cuestión técnica y económica, es también una decisión política responsable que sitúa a nuestro concello en la senda del ahorro, la sostenibilidad y el progreso. Y nada más, no tenemos nada más que decir. Nuestro voto favorable y nada más, y por coherencia con lo que votamos en octubre del 2023. Moitas grazas, doña Chelo. Pois, bueno, en relación ao que indica vostede, don Serafín, esa é unha documentación, como ben dixo vostede tamén, que vai a Madrid. É algo que se concede desde un ministerio, dun instituto de ámbito nacional que ten ese como lingua de traballo
Madrid o castelán, que nos gustaría que fora en galego, sí, pero tamén duplicar unha documentación que se presenta a este pleno, que é a que se mandou a Madrid, a original, trasladala ao galego, eu non sei se abonda no que é a eficiencia do traballador e do traballo, porque, francamente, esa é unha documentación que se enviou a Madrid e que é a oficial. Non sei se o señor secretario quere engadir algo máis sobre o tema, porque facelo en galego, cando o que aportamos aquí é unha copia da documentación oficial que se remite, deixo para reflexionar, sin máis. Don Ramón, dicir, por favor. Darlle a razón, é dicir, o que a documentación que vai ao DAE ten que ser en castelán, simplemente eso. Nada. Bueno, don Serafín. Termino. Sí, home, sí, 3 minutos. A primeira eran 5. Porque é un acordo, é unha proposta do goberno. E Por iso. son 5 na primeira intervención, que vostede dixo 3, pero bueno, non pasa nada. Vai me sobrar o tempo. Penso que non, pero bueno, son 3. A proposta do goberno é o que ten os 5 minutos. E a primeira intervención dos grupos da oposición, se a iniciativa de goberno ou lembro mal o regulamento, son 5. Pero bueno, tampouco vou a montar un debate sobre isto porque non é unha cuestión que me implicara nada. Bueno, nada, eu reiterar un pouco o manifestado na primeira intervención. Supoño que tamén terán que ao final acabar traducindo a proposta da alcaldía que pretenden aprobar hoxe aquí, que vexo que van a aprobar, que ven en galego, tamén terán que traducir ao castelán, por lo tanto, bueno, non sei, é dicir, os informes todos da casa, dos secretarios, dos tesoreros, de todo o funcionariado, vai todo en castelán. Xa non digo os que veñen de fora, porque xa veñen de empresas privadas, tal. Eu entendo que as cousas podíanse facer de outra maneira se tuveran pois un criterio tamén a prol do idioma que, como vexo, non teñen. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Doña Chelo, eu iso da defensa prol do idioma a min é que incórdiame, vou ser claro, é entrarlle ao trapo. Eu defendo galego, probablemente tanto como a vostede, ainda que non me manifeste, pero, por exemplo, a proposta da alcaldía está aquí, e a proposta da alcaldía está en castelán. Eu o que manteño é que ao ter que enviar a documentación a Madrid e todas esas documentacións supoño e dou por feito que se remiten a Madrid. Entón, que para que cheguen a este pleno teñan que traducirse de novo a galego, francamente, paréceme intentar que os traballadores e traballadoras deste Concello fagan un traballo que non sei se é efectivo neste caso. Non sei. Tamén me queda a miña dúbida, tamén o digo. Tamén me queda a miña dúbida. Votos a favor, por favor. Abstencións? Moitas grazas. Queda levantada a sesión.